O pleno do Concello de Poio componse por 17 concelleiros. Na actualidade están gobernando Luciano Sobral, candidato do BNG, con 7 concelleiros en coalición cos 3 do PSOE. O PP conta pola súa parte con 7 concelleiros na oposición. Nesta xornada electoral, a candidata máis madrugadora no Concello de Poio foi a socialista Chelo Besada, quen votou ás 10:30 da mañá na antiga escola infantil de Tarrío, en Samieira. Besada conta con que o seu partido mellore os resultados nesta ocasión e consiga máis de 3 concelleiros que son cos que conta na actualidade. A nosa ilusión sería sacar maioría absoluta, non cabe duda, pero todo o que sea subir, pois é de agradecer. O seguinte en votar, ás 11 da mañá, foi o actual alcalde e candidato do BNG, Luciano Sobral, e fixo no local social de Samieira. O nacionalista agarda que nesta festa da democracia conte co maior número de participación posible e que o seu partido acade mellores resultados. Nos que aspiramos é a conseguir o mellor resultado, é dicir, que nos permita gobernar evidentemente en solitario con maioría. E ás 11:30 foi a quenda do candidato do PP no Concello de Poio. Ángel Moldes exerceu o seu dereito ao voto no Colexio Isidora Riestra acompañado do seu pequeno Sebastián. O igual que os anteriores candidatos, Moldes agarda que a xornada de hoxe deixe un alto nivel de participación. Logo hoxe o importante é que a xente vote, que a vote libremente, en democracia, e sobre todo ahora eles son os protagonistas e son os que van a decidir cal é o futuro dos próximos 4 anos do noso Concello. En canto aos resultados idóneos para este 26 de maio, todos agardan o mesmo, conseguir ese ansiado 9 que lles permitiría gobernar coa maioría absoluta no Concello de Poio. Eu creo que todos queremos esa maioría absoluta porque é como realmente podes desenrolar o teu programa. A mellor resultado sería ese número máxico que é o 9, que é a maioría absoluta en Poio. Se eso non fora así, pois sería un resultado que nos permita manter o goberno que levamos tendo durante estes 4 anos, que é un goberno de coalición. Home, para nós o resultado idóneo pois sería gobernar o Concello de Poio. Para eso nos presentamos, para eso temos un equipo para gobernar, un proxecto para gobernar, logo para nós o noso obxectivo é, pois esa noite ás 11 da noite, poder acadar o que é o goberno de Poio. 13.681 veciñas e veciños están chamados a votar neste 26M. Son un total de 5 partidos os que se presentan a estes comicios neste Concello: o BNG, o PP, o Partido Socialista, Movemento por Poio e Avante Poio. Esta noite decisiva coñeceremos o futuro polo que apostan dende este Concello pontevedrés.